Máis dun centenar de alumnos de primeiro de ESO do Instituto da Cachada asistiron esta mañá a unha charla enmarcada no programa da Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade. Apuntámonos a non beber. O Instituto Boirense participa nesta experiencia con 7 centros máis de toda Galicia. Un dos principais valores, principios e sinais de identidade do proxecto educativo de centro é o compromiso cos valores e contidos transversais e entre eles a promoción e defensa da saúde, a práctica de hábitos saudables e de ocio activo. En consecuencia, estas charlas sintonizan perfectamente cos obxectivos prioritarios do centro. A charla contou ademais coa presenza do delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, Ovidio Rodeiro, quen animou a todos os rapaces a transformarse en líderes que poidan axudar a previr o consumo de alcohol entre os seus compañeiros. Que sexades vos tamén quen lle poidades trasladar aos vosos iguais, aos vosos compañeiros, aos vosos amigos, cales son os beneficios de participar en este programa, cales son os beneficios de apuntarse a non beber alcohol. Un aspecto este no que incidiu tamén o alcalde, Xoán Xosé Dieste. Segundo el, o retraso no inicio do consumo de alcohol é primordial de cara ao desenvolvemento futuro do noso país. Eu quero facer unha reflexión. Sabemos que en Galicia estamos perdendo población, é unha población que se está envellecendo, onde hai menos nacimentos. Por tanto, consecuencia cal é? Que se a xuventude que teñamos ten que ser de maior calidad, máis preparada, e a xuventude neta que ten que chegar ao futuro e levar o noso país ten que ser a maior posible, porque sempre hai xente, por desgracia, que se perde por o camiño, e todos os nacimentos das persoas non todos son aproveitables. Un se perden no camiño da droga, un se perden no camiño do alcohol, e polo tanto o noso país para sair adiante necesita de población. Ademais das accións preventivas, a campaña tamén busca que os rapaces coñezan os mitos sobre o consumo de alcohol, que se desnormalice a conduta de consumilo e que coñezan precisamente a relación existente entre esta normalización e a publicidade.